Ola. Vai xa pa 6 meses que saín do coma, no que estiven ás portas da morte. O motivo? Un xeito de vida antinatural, vamos, deplorable. Facía deporte, non saía pola noite. Joder, nin bebía. Vamos, de peoriño, Pero agora que estou recuperado, o que quero é contar a miña historia, para que non veña unha e repita, macho. E foi así. Ti riste de min. Los domingos por la mañana no me doy a cansar de rabiar. Estoy bien descansado, me lo paso todo el día mirado. Es un resto muy bien, justo me pongo poniendo fe. Me canto un poco a correr. Non se mete que vaya a correr. Non olvido onde estive. Non pelexo por motivos infantis. Non falo claro e se me entende. E ti riste de min. E ti riste de min. E ti riste de min.